Os afeccionados ao running terán unha nova ocasión de practicar o seu deporte en Vilagarcía. O Concello presentou a 16ª carreira Concello de Vilagarcía, unha proba que invita a aqueles que gocen das carreiras a percorrer as rúas vilagarciáns o vindeiro 27 de xullo. A proba terá lugar o 27 de xullo, sábado, 27 de xullo, a partir das 9 da tarde. E vai a comenzar con probas para idades de nenos e nenas máis pequenos, non? A novidade deste ano é que a Deputación de Pontevedra colabora co Concello na organización da proba. Por elo, a carreira inclúese dentro do circuito de Podesafío. O obxectivo é promover e concienciar a poboación sobre a práctica do deporte no medio natural dunha maneira responsable. A través do Depo Desafío, a Deputación quere contribuir a popularizar estas probas deportivas ao tempo que se dá a coñecer as extraordinarias paraxes e vilas por onde se desenvolven. Ademais, promover e concienciar a poboación sobre a práctica do deporte popular no medio natural dunha maneira respetuosa, sustentable e responsable. O circuito varía dependendo da idade. Pros menores de 6 anos, a distancia é de 150 metros e vai aumentando ata os 4 km da categoría xuvenil. O percorrido pros maiores de 18 anos é de 10 km. Serían 3 voltas, Avenida da Marina, Ribero de Aguilar, entramos no Peirao de Pasaxeiros, volta polo mesmo Peirao e continuamos por Valle Inclán hasta a rotonda, hasta antes da entrada do cruce con Carrúa con Pablo Picasso. Volvemos por Valle Inclán, xiramos a dereita por García da Camaño, paralela ao río, para baixar por outro lado do mercado, por Alexandre Bóveda, hasta volver a Valle Inclán, Elipidio Villaverde e de novo Avenida da Marina. A inscripción xa está pechada para a categoría senior, mentres que os menores poderán inscribirse de forma gratuita ata antes de que comece a proba.